Estamos aquí con Unai Peón, futbolista do Montañeros, xoga exiliado, pero bueno, hoxe está xogando na casa no quinto All-Star Fútbol en Lugo. Unai, como é xogar na provincia de Lugo como local? Pois a verdade que é moi bonito, unha experiencia única que bueno, hai que disfrutar, que non se ve todos os días. Bueno, este curso conseguiches o ascenso á terceira ref co Atlético Coruña Montañeros, co teu equipo actual. Vas xogar na terceira ref e vas a toparte rivais da provincia, non? Pensas que hai algún candidato a ascenso dentro dos lucenses de terceira ref? Sí, bueno, é verdade que ahora na terceira hai tres equipos da provincia de Lugo. Este ano xa ascendeu a Sanrellana, que tiña un equipazo. E bueno, sempre o Villalbés sempre como que se ve un grande da terceira, que todos os anos fai un gran equipo para intentar competir. Eu penso que este ano vai ser o mismo. Imagino que vai estar aí arriba pelando como este ano, a ver se lle dá. Bueno, cando vamos ver a Unai Peón xogar na provincia como local cun club lucense? Pois de momento estou estudiando na Coruña, quédame un ano, que estou facendo, bueno, vou facer cuarto de INEF, a partir de aí a ver que me depara. De momento este ano xa estou renovado co Atlético Coruña Montañeiros, despois xa se verá.